Bases fora. Bases fora. Debemos tomar moi en serio as declaracións de Marrute, o mesmo que a do comisaria de Servizos Financeiros, comisaria da Comisión Europea, María Luisa Albuquerque. Cal é o obxectivo? O obxectivo é reducir o gasto en pensións públicas para sustituir as pensións públicas por fondos privados de capitalización. Ese é o seu obxectivo estratégico. Teñen xa moi avanzada a privatización da sanidade. Teñen xa moi avanzada a privatización da dependencia, da atención ás persoas dependentes. Aceleran na privatización do sistema educativo. Comezaron polo ensino primario e polo ensino secundario. Agora avanza a grande velocidade na privatización da formación profesional e na privatización dos estudos universitarios. Que vai significar iso? Que se un mozo ou unha moza dunha familia traballadora ou de clase media baixa ten un 12 na selectividade, non vai poder estudar aínda que queira medicina. Mais se un mozo ou unha moza do 10 ou do 20% das familias máis ricas ten un 5 na selectividade e a súa familia pode pagar 24.000 euros cada ano, poderá ser médico ou médica. A privatización das universidades ten un obxectivo que é romper a mínima igualdade de oportunidades que existe. Avanzan na privatización da sanidade, da dependencia, na educación. Cústalles moito máis, non só no Estado español, senón en Europa, entrar na privatización das pensións. É o seu próximo obxectivo. Expresa con claridade Marrute, expresa con claridade a comisaria de Servizos Financeiros. Temos que pensar que ese vai ser o gran reto que temos por diante, máis outro. Vai haber eleccións xerais, non sabemos se nun ano, en 6 meses ou en 18. Vai haber eleccións xerais. E os resultados de Extremadura, de Andalucía, anuncian un importante aumento dunhas forzas de dereita cada vez menos democráticas, sobralles a carauta de democráticas e cada vez máis claramente de dereita extrema con tintes fascistas. Non debemos dar por seguro que vai haber esa mudanza de goberno. Eles queren crear o que se chama unha profecía autocumprida. Que quer dicir unha profecía autocumprida? Afirmar unha e outra vez como vai ser o futuro para que interioricemos que o único futuro posible é o que eles queren. Tede por seguro unha cousa: se chegan ao goberno van a atacar todo tipo de dereitos laborais, de dereitos das mulleres, de servicios públicos, e mesmo estámoslo vendo en Italia, estámoslo vendo nos Estados Unidos, de exercicio das liberdades democráticas. Neste sentido, a movilización social é imprescindível, mas tamén é imprescindível a movilización electoral. Con esta xente no goberno, con Trump no goberno, con Milei no goberno, todo se fai máis difícil. Entón, cando nos digan na cafetería, na barra dun bar, que nos digan nun salón de peiteado que son todos iguais, tede por certo que a persoa que afirma que son todos iguais vota a dereita e a extrema dereita. Non podemos deixar, non podemos abandonar a rúa, mas tampouco podemos abandonar os votos. Non renunciamos a dar ninguna loita, damos todos os combates. E por último, dixen que ia tratar 3 cuestións. A última, os medios de comunicación e agora as redes sociais son medios de comunicación capitalistas, porque son propiedade dos grandes empresarios.
se necesitásemos un exemplo claro e incontestável, aí temos a ese psicópata que se chama Elon Musk. E eses medios teñen por misión difundir que no mundo non hai máis que ascenso da extrema dereita e agochan as movilizacións populares. Eu quero rematar facendo unha brevísima relación de movilizacións populares importantísimas, algunhas das cales os medios de comunicación están agochando. E quero facer un obxectivo moi concreto, que nos fagamos conscientes de que non estamos soas, de que non estamos sós, de que hai moita xente no mundo, xente popular, que se opón a este avance da extrema dereita e a este intento de volvernos ao século XIX. Así que vou citar algunhas das movilizacións ás que os medios lle dan pouca repercusión. E quero comezar por Bélxica e Bruxelas. No mes de outubro convocouse en Bélxica unha folga xeral. Isto é simbólicamente moi importante, porque Bélxica é o corazón de Europa, é a capital de Europa, e Bruxelas é a sede das principais institucións europeas. En outubro, pareceme que foi o 24 de outubro, ocuparon as rúas e as avenidas de Bruxelas 140.000 traballadores e traballadoras que se manifestaban contra o endurecemento da prestación por desemprego, contra o intento de desvincular a suba dos salarios do IPC e contra o endurecemento das pensións públicas. 140.000. Que levante a man aquí que, grazas aos medios de comunicación, tivo noticia desa movilización. Ese é o papel real dos medios de desinformación de masas. A cousa non acabou aí. No mes seguinte, en novembro, houbo en Bélxica outros 3 días de folga xeral. Xente como nós, que defende os seus dereitos. O 11 de decembro, a primeira folga xeral con seguimento masiva na nosa veciña Portugal. A movilización dos irmáns e das irmás portuguesas, traballadores e traballadoras ocupando as rúas en defensa dos seus dereitos. O 12 de decembro, en Italia, e esta sí que recibe máis interés informativo, a valentía da xente popular de Minneapolis, que se pon os seus corpos e a súa intelixencia para defender as persoas migrantes, enfrentándose a ese sátrapa chamado Donald Trump. E quero... bueno, non é agua. Quero rematar, se me dá a voz, referíndome a unha última movilización que tamén están agochando os medios de comunicación. En Suecia... Está empezada, non teño nada de enfermedad. Que? Esa está empezada tamén? Sí, tamén. Bueno, deixa, fago un esforzo. Ben, en Suecia, un grupo moi pequeno duns 100 mecánicos de Tesla levan máis de 2 anos en folga. Máis de 2 anos en folga. Quen sabía desto tamén? Quen sabía desto? Ben, medios de verdadeiros heróis, porque o gorila, e non hai por que falar mal dos gorilas, ese gorila que se chama Elon Musk, son mecánicos de Tesla, e négase a asinar un convenio colectivo con eses mecánicos. Nos países nórdicos, a taxa de afiliación sindical é moi alta, da orde do 70%, e teñen unha tradición secular de negociación das condicións de traballo. É unha característica esencial da súa conciencia de clase. Non son escravos, son seres humanos, e un ser humano
negocia as condicións en que vende a súa forza de traballo. Elon Musk négase a asinar un convenio. E os obreiros, os traballadores, os mecánicos de Tesla, con axuda, con solidaridade doutras seccións sindicais, resisten e levan máis de 2 anos. E unha última reflexión. Que é a Unión Europea? Que é a Comisión Europea? É que non temos soberanía 450 millóns de cidadáns e cidadáns para dicirlle a Elon Musk: en Europa respétanse dende hai 100 anos o dereito á negociación colectiva e respétanse aos traballadores e traballadoras como seres humanos. E remato xa. Estamos aquí movilizándonos. Non somos moitos, non somos moitas. Que se atrevan a volver a congelar as pensións, a ver por canto nos multiplicamos. E non estamos sós. Hai xente en Bélxica, hai xente en Italia, hai xente en Portugal, hai xente en Bolivia, hai xente en Argentina, hai xente en Suecia, en Minneapolis, que resiste. Porque ali, onde se ameaza a igualdade social, os dereitos adquiridos e a liberdade, aí nace a resistencia. E nós non somos outra cousa que parte desa resistencia. ¡Viva a loita social!